O Nadal xa chegou á Pobra, que aproveitou esta pasada fin de semana para proceder ao acto simbólico de acendido do alumeado. Como é tradición, nos últimos anos desenvolveuse na Praza Alcalde Segundo Durán, totalmente engalanada para a ocasión. Aínda que o tempo non acompañaba demasiado, foron moitos os veciños que non quixeron perderse este acto, co que se dá inicio á época do Nadal na localidade. Aproveitouse tamén para proceder ao descubrimento do Belén municipal, localizado na Praza do Emigrante. Como acontece todos os anos, o nacemento incorpora este ano algunha que outra novidade. O seu deseño e montaxe encargouse María San Martín, xardineira municipal. Este ano contou tamén coa colaboración do persoal e usuarios do Centro de Atención á Discapacidade, que se encargaron eles mesmos de realizar tamén parte do decorado. Tampouco faltou a tradicional chocolatada, poñendo a nota gastronómica esta xornada, que cada ano esperta un maior interese da veciñanza.